pois fundamentalmente nos medios de comunicación eu creo que habería que facer unha distinción básicamente no que son os medios de comunicación máis tradicionais en papel, no ámbito pois máis tangible e logo no que se refire evidentemente á rede, non? No que se refire aos medios de comunicación en papel ou máis tradicionais, pois evidentemente a presenza da crítica literaria cada vez lamentablemente é menor, tanto porque desaparecen moitas cabeceiras como polo feito das que se manteñen, pois a literatura en lingua galega, o meu ver, ocupa un espazo que debería de ser bastante máis amplo. Na realidade, a crítica literaria hoxe en día, onde particularmente eu a vexo con moita máis forza e moita máis potencia, é no ámbito da rede, onde hai pois, un grupo de críticos e máis de críticas que desenvolven un labor, ao meu ver, relevante e que serve un pouco de referencia, cando menos informativo, que é fundamental para que a literatura galega poida acceder á visibilidade que merece, lóxicamente. Ben, eu neste sentido creo que a crítica literaria en lingua galega merecería outra atención. Básicamente, eu sei que hai determinados premios de carácter literario que contan cun representante ou unha representante pois da crítica literaria galega. Eu creo que iso é algo louvable, algo que ten unha razón de ser, porque de feito que nos dedicamos á crítica literaria, cando menos, pois lemos e entón temos información, estamos actualizados, e eu creo que a nosa opinión, globalmente falo, non no meu caso, creo que sería moi interesante tela en conta. En canto aos premios de carácter institucionalizado, descoñezo realmente se esa cota que a crítica literaria galega, nomeadamente pois a sección de crítica dentro da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que eu creo que é a representación máis relevante da crítica galega na actualidade, pois ten ou non unha representación. Eu creo que, de todos os xeitos, debería de se impulsar pois a nosa presenza en todos estes ámbitos decisorios para a literatura, cando menos o meu ver, desde o meu punto de vista. Sí, porque ao fin e ao cabo, quen fai a crítica pois tamén somos escritores e escritoras. Entón, nese sentido, o meu ver, eu creo que a crítica literaria galega ten representantes hoxe en día que deberían de alguna maneira estar representados naqueles ámbitos de decisión que teñen que ver coa literatura galega. Non digo que enteira ou globalmente, pero sí ter un pouco en consideración o traballo e un pouco a experiencia do que todos nós vimos facendo ao longo dos últimos anos na crítica literaria.